coñécenme neste do fútbol como Iaguiño ou Iaguito, un pouquinho no concerniente máis ao tema do fútbol, a miña traxectoria como xogador ou adestrador, iniciei-me un pouquinho ao unísono de que me formaba como técnico deportivo e como graduado en Ciencias de Física e Deporte, pois en Ponteceso. De inicio, pois, levaba diversas, digamos, categorías, tales como Benxamín, algún por Benxamín por aquel entonces, alevín infantil, e ao mesmo tempo que compaxinaba ca miña labor como xogador no primeiro equipo. Acto seguido, pois, como adestrador, pois, incorporeime á estructura do Atlético Arteixo. No inicio tamén formaba parte de algún grupo equipo, e este último ano pois estive co infantil A, sendo adestrador, e no juvenil A con Celso Otero, sendo o operador físico e o seu segundo adestrador. Un pouco máis como xogador, pois, bueno, tamén me iniciei en Ponteceso, a pesar de que son natural daqui de Baíñas, Vimianzo. Xoguei tamén no Ponteceso, pasei por tamén outros clubes como as categorías base do Dépor, incluso Compos e o Dumbría ou Soneira. A miña chegada ao clube foi bastante sinxela, entendendo de que para min é importante a hora de estar nun sitio sentirte pois íntegro, e para min o íntegro é con gañas, saber onde estás, estar a gusto, non? Entón, sí que acerto que durante outros anos pois douse algún que outro contacto para poder estar aquí, pero entendía que non era o momento, porque por a miña situación académico-formativa ou persoal laboral nese momento. E, bueno, para min é importante saber o que un lle gusta e tamén o que un non lle gusta. E, bueno, ao fin e ao cabo, as Eiroas, a estructura semiprofesional, creo que é atractivo ver aquí un xuvenil en Liga Nacional, un xuvenil en Liga Galega, o cadete en División de Honor, fútbol 8, tecnificación, un magnífico auxe de traballo do fútbol femenino. Bueno, en definitiva, creo que hai uns recursos que a min me parecen moi chamativos, e en consecuencia estou unha familia e creo que, bueno, podo aprender e aportar moito ao mesmo tempo. Eu atópome empezando a integrarme un pouquiño con toda... Para min estou unha familia, creo que é o máis bonito é chegar aquí a Eiroas e se podo botar unha man en algo, fago, recibo o mesmo trato hacia min, e, bueno, aprender e axudar en todo o posible. E entendo que cada día vamos a ir un poquinho a mellor, tanto en relación con este caso co infantil, como con toda os status ou a estrutura do clube. É un reto, eu tiña claro que, bueno, sabía onde viña, sabía onde quería estar. Esta nova Liga de División de Honra creo que é un atractivo, evidentemente, para os bergantiños. É a primeira liga que vai haber en o máximo nivel autonómico, ao fin e ao cabo os 16 mellores equipos en Galicia da etapa infantil. Bueno, non vou mencionar ningún equipo, pero teño claro de que vai haber 6 ou 7 transatlánticos que van a estar, bueno, algún peldaño por encima do resto, pero, bueno, temos que intentar que o infantilado bergantiños pois compita o maior posible. Estamos ainda un pouquiño preparando, fomos propoñendo diferentes ideas, propostas, estilos hacia o equipo. Contamos co handicap e o esforzo do clube hai 10 nenos novos, 10 fichaxes, proceden de diferentes zonas, diferentes equipos, e, en consecuencia, diferentes ritmos competitivos. Entón, bueno, temos que ir un pouquiño, ir paso a paso, analizar os fundamentos do xogo para, a partir de aí, construir as fichas do puzzle, e que todo este ao mellor posible. Neso estamos. A pretempada definiría como en progresión. Creo que estamos nunha fase, como che dicía, de progresión, analizando un pouquiño tanto perfil, mesotipo de xogador. A posta en marcha foi añadido, bueno, en constante comunicación coa coordinación para intentamos adestrar que o morfociclo patrón de toda a semana pois fose, bueno, o máis completo posible. E, bueno, vamos analizando diferentes situacións con cada sobre todo, xogador novo. Non me preocupa hasta ahora o que é o tema do resultado, senón o porqué e o como competimos, non? Teño claro que, ao fin e ao cabo, o modelo dano os xogadores, non o entrenador. Temos que buscar que a materia prima que temos no colectivo sexa a máis importante. Sempre son partícipe de aproveitar, entre comillas, de continuar co que hai na casa, sabendo o contexto que nos vamos a topar na Liga,
estamos intentando continuar, lóxicamente, con todo o que hai, pero, bueno, creo que foi necesario pois, fichar a varios xogadores, como che dicía, toda a comarca de Bergantiños, a Costa da Morte, está o club está facendo unha labor intensa por definir a plantilla, e o obxectivo, eu dicía aos chavales o primeiro día, temos que deixar de lado o concepto de plantilla e así que centrarnos no concepto de equipo, e o equipo é, pois, saber somos todos partícipes de cada entrenamento, de cada partido, de cada viaxe, e bueno, estamos un pouquiño, non pechamos aínda nada, pero bueno, estamos traballando co que temos, e todos son moi importantes. Como unha empatía deportiva ou persoal, que diversos clubes daqui da zona, pois que estean dispostos a facilitarnos, digamos, a inmersión de nenos nesta estrutura. Tamén añadido que creo que cada liga demanda ou exixe unhas capacidades ou outras, sabendo que, eu creo que aquí o clube ten en diferentes categorías, competir nunha división de honra é importante non a nivel futbolístico, sino socioafectivo ou desa formación integral. Entón, creo que é unha labor moi boa por parte do clube por captar esos nenos, e tamén creo que outra labor moi boa por parte dos diversos, como che dicía, clubes ou equipos por dar o ok e por facilitarnos eso. Bueno, como ben dís, os mellores equipos, as mellores canteras de Galicia, creo que non só en a etapa infantil, senón en toda a estrutura de fútbol base, dende un benxamín, un cadete, un xuvenil. Bueno, afrontámoslo con moita ilusión, é o primeiro, lóxicamente. Creo que os chavales, o grupo tamén está con ilusión, e afrontámoslo cada semana como unha final. Se algo transmitir cada semana vai a ser un exame, ao mesmo tempo unha oportunidade para divertirnos e para competir, saber que temos que manexar moitísimos rexistros, temos que ser un equipo, como che dicía, con moita sana competencia, que ten claro o que xoga, que o equipo do Bergantiños, sobre todo competir. Aquí en As Airoas entendo que temos que ser máis fortes que ninguén, e con moita ilusión e con moitísimo optimismo. O obxectivo xeral a longo prazo é claro, para ano que ven que o infantilado do Bergantiños siga estando na máxima liga a nivel autonómico, que é a división de honra. Máis alá deste obxectivo xeral, intentamos, como che dicía, pola situación, de definir un pouquiño o que é os principios, os fundamentos do xogo. Estamos en cada semana establecendo, digamos, 2-3 obxectivos, un pouco persoal ou un pouquiño técnico-tácticos, pero teño claro de que hai que respetar un proceso, un construto. Creo que o obxectivo de definir un pouquiño o modelo vai a ser a medio e longo prazo. Me explico que creo que non é ideal definir o modelo mentre competimos, pero temos que ir paso a paso, temos que ser conscientes de que o esforzo, como decíamos antes, por parte dos pais, nais, titores que veñen de diferentes zonas daqui da comarca, e temos que facilitarlle todo o posible para encaixar as fichas no puzzle. Pois sí, xogamos ante un equipo que eu creo que vai estar na zona media alta, afrontamos o partido, como che dicía, enlazando o noso traballo. Sí que me gusta analizar o rival, pero sobre todo centrarme no meu equipo. Certo é que ten, creo que 3-4 xogadores moi potentes no plano ofensivo. Eu lle dicía un poquinho nesta semana aos chavales, un poquinho nese xogo de transición, sobre todo esa transición defensa-ataque, que creo que son perigosos, pero intentaremos ser nós mesmos, intentarán entre todos xuntos facer o mellor posible o traballo de toda a pretempada, e ao mesmo tempo, se nos gañan, que sea porque fixeron cousas moi boas, e nós intentar neutralizalos, combatilos e competir, como cada partido competir. Sí, o plantel estamos todos con moitas ganas. Gústame a nivel comunicativo falar con eles, e dicían que, para a meirande parte deles, é unha situación idílica, porque ir a xogar fora, ir máis alá dun Dep, por un Celta, un pabellón, é un contexto, creo que idílico para eles,
teño moitas ganas, o demostra en cada asistencia aos entrenos creo que dun 98%, hai un esforzo e unha actitude plenas, e iso é un síntoma de que é un aliciente e que esta liga é bonita para todos. O meu desexo persoal nesta temporada do club, primeiro de todo, xa pola miña pasión, evidentemente o primer equipo, que é o motor principal de calquera clube, que estea o máis arriba posible, e acto seguido pois que todos os demais equipos do Bergantiños, incluídos a Escola Luís Calvo, todo o Fútbol 8, pois que sigan progresando no tema educativo. Educativo me refiro non só no futbolístico, sino a nivel integral, añadido a esta educación valores que se respira aquí nas Eiroas, é un poquinho, que quedemos o máis arriba posibles, sempre cando, respetemos as nosas posibilidades e as nosas exixencias que creo que con traballo, con perseverancia, pois se poden conseguir. E, sin máis, pois, aprender moito e axudar, tamén no que poida, en calquera cousa, en calquera dentro do organigrama do club, pois, estou disposto a intentar aprender, como te digo, e a seguir axudando. Creo que é unha das claves de, incluso no máximo expoñente do alto nivel, creo que o concepto de diversión é principal. Creo que se un xogador compite, pero se non se sinte libre, se non se sinte con esa actitude de esparpaxo, de lúdica, pois creo que sería algo negativo. Entón, a divertirse, a divertirnos e a competir co nome de Bergantiños, pois por todos os campos que vayamos.